pasa de ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Ola e benvidos ao Estrelados na Estratosfera, o programa para todos os aboiados e aboiadas como nós. De novo, a transmitir desde o Monte da Zapateira a través do 103.4 de Quack FM. Ao meu lado, como sempre, o filólogo desta viaxe, o meu amigo Víctor Fernández. Moi boas a todos e a todas. O que estuvo a falar hasta ahora é o gran Iván Pensato, o biólogo desta travesía polo espacio. Hoxe volvemos a ter o estudio todo para nós, pero non vos preocupedes, volvemos para acabar o que deixamos inconcluso da última vez, volvemos para acabar co tema do programa anterior, que eran as console wars, as maquinitas, vamos. Tal cual, había que poñerlle punto final, que a vez anterior nos dou tempo a dicir todo o que queríamos dos videoxogos e da súa historia. Desta imos falar máis desde o propio corazón, que non se fala de ninguén se non opinamos igual. Somos xente sin maldad ninguna. Efectivamente, sempre o dixemos. Se buscades a objetividade, este non é o vosso sitio, pero sempre podedes contar con un pouco de criterio, certa sensatez e mesmo integridade, casi poderíamos falar por a nosa parte. Así hoxe pues, vamos a falar un pouco do final de Sega, que pasou con Nintendo e algunhas curiosidades e despotricaremos da actualidade, digamos. Tanto como despotricar, non diría eu eso, pero entendo ese mismo sentimiento. Con todo, que tal se empezamos quero falar de Rob aquí dunha vez por todas? Non che vou a privar de... Chao, Rob! Dalle aí. Bueno, Víctor, pois, se queres, Sí. tal como que acabamos da outra vez, que era co final, ou prácticamente co inicio do final de Sega, non digamos. Sí. Ti podes nos dar os últimos estertores no mundo das videoconsolas de Sega, porque Sega hoxe en día sigue activo como desarrollador de xogos, pero non como... Como desarrollador de hardware. Exacto. En estes momentos. Sí, a ver, as decisións que tomou Sega, bueno, pues cos chips Hitachi para sacar a Saturn, que complicaban moitísimo a súa arquitectura, non se aclarou por que complicaban a súa arquitectura, pero aclaro aquí en un momento, que é porque Hitachi nun principio desarrollou os chips para ser en 2D. Claro. Pero PlayStation presentou o seu modelo 3D e claro, dixeron eles, ostras, estámonos quedando atrás. Entonces implementaron 2 chips a maiores para dar ese 3D, pero claro, así a arquitectura pasa a ser moitísimo máis difícil. Claro, teñan como moitísimos máis procesadores a vez, digamos. Exacto. Entonces eso eleva moitísimo máis os costes e tamén o desarrollo. Entonces, o que falamos da última vez é que marcha Kalinske, porque xa non pode máis, o que o sustituye é Bernie Stolz, que basicamente chega como nova forza dicindo, pues vamos a opoñernos a Sega of Japan, aos japoneses, vamos a dicir que hai que facer as cousas dunha determinada maneira. Claro. Entonces o que fai é o precio desorbitado da Saturn baixo e poñelle un xogo a venta. Se vos sona de algo, é do capítulo anterior, porque foi exactamente o mismo que fixo Kalinske cando chegou. Xa. Entonces, pero quizás era demasiado tarde xa, non, supoño? Claro, eso consigue, digamos, levantar un pouquiño o número de ventas. Pero hai un coste, que é que fai desplomarse os beneficios que podía traer a Saturn, porque basicamente baixar o precio non baixou tampouco os costes de produción. Claro. Entonces deronse pérdidas aí. Claro, baixaron o precio, pero artificialmente porque les costaba bastante. Claro, intentaron, dixeron, vamos a poñer a venta o hardware máis barato porque así despois vendemos máis software, unha cousa compensa a outra e malo será.
Pois malo fui. Malo fui hasta o punto de que Bernie Stolz dixo temos que borrar de forma prematura na presentación na como se chama? Sí, na presentación de xogos, consolas, Sí. hai como unha congregación así, digamos que se falla anualmente. Sí, máis tarde sería conocida como E3, pero naquele momento supoño que non sería o E3. Xa era o E3 en Xa ese era momento. E3 naquele Era a terceira ou a cuarta edición, creo, en ese momento. Bueno, Bernie Stolz dixo a Saturn xa non é o noso futuro. Empezaron a construir a Dreamcast. Que a Dreamcast, a verdad que no papel pintaba de puta madre. Sí, Perdón polo non, taco. non era mala consola, verdad? Sí, a ver, tío, meteronlle un modem, foi a primeira consola en poder conectarse en internet. Desarrollaron unha tecnología GD-ROM en vez de DVD-ROM que supuestamente iba a axudar a pelear contra a piratería. Spoiler, Non lo consiguió. Non lo consiguió. Aliáronse con Microsoft tamén para algunhas melloras. Conseguiu facer bastantes cousas. O problema que tuvo a Dreamcast foi simple e llanamente que estaba peleando no mercado con unha PlayStation que era unha auténtica bomba. Porque o outro día dixenvos o discurso que se dixera de 299, pois PlayStation un ano despois baixou no a 199, Madre mía. barrendo máis aínda o mercado. Non sei, que vos podo dicir da Dreamcast? A verdad que salió ao mercado con moi poucos xogos, eso foi algo que non funcionou moi ben. Sega volvía a cometer os mismos errores, precipitouse, pensando que si era o primeiro en chegar á generación, pois sería algo que lle favorecería. Repito, Non lo era, non lo foi. non fui, porque quizás, sí, sacaron unha consola moi potente, moi boa, pero sacaron sin xogos, sacaron a un precio elevado tamén, e quizás adelantándose demasiado a súa época. Claro, que por querer chegar aos primeiros ao final precipitáronse demasiado en moitas decisións, non supoño? Claro, é que a Dreamcast chegou en Japón, a verdad que funcionou moi ben. En Estados Unidos funcionou genial. Sí? Sí, conseguiu un récord Guinness de ventas en menos de 24 horas. Malo que despois, ao largo do tempo, pois xa non. Claro, aí está o problema, que basicamente conseguiu ese récord e aí se quedou. Claro, porque despois supoño que xa sería PlayStation. PlayStation xa estaba no mercado. Xa estaba daquela. Estaba no mercado. O problema é que a Dreamcast conseguiu, bueno, chegou con moita expectación porque tiña moitas melloras, moitas cousas, e a xente comprouna de forma masiva os primeiros días, estaba sendo o récord que vos dixen, pero ao largo das semanas o que pasou foi que esa xente que o comprara volvío ás tiendas e devolvía a Dreamcast para comprar A unha PlayStation. PlayStation. Claro. Foi un masazo tremendo. Que ao final, bueno, xa falarás máis da PlayStation, pero o tema que se hace de ROM é facela tan pirateable ao final que é malo, non? En principio, para a empresa, ao final fixo récord de ventas, en realidad. Pois mira, ponche levar a contraria. No? Porque a Dreamcast tiña un sistema que supuestamente iba a axudar a pelear con a piratería, como dixen antes, pero resulta que no, todo o contrario. Había unha falla no sistema, descubriuse pronto por un hacker, ahora non me acordo do nombre, pero hasta foi conocido no seu momento, e desarrollou un sistema que lle chamou Utopía, que era basicamente un CD que puñías un CD-ROM, además, puñíalo na consola, estalío, e despois metíaslle o xogo pirateado, e A toma por culo. e xa funcionaba. Un pouco parecido ao que pasou co PlayStation 1 tamén. Sí, pero a PlayStation 1 necesitaba dunha modificación do hardware. Esta nin eso. A Dreamcast non o necesitou. Bueno, os problemas en Sega viñáronse rapidísimo. Baixaron o precio da Dreamcast numerosas veces. Chegou a Para valer... intentar a ver si remontaban, non? Un pouco. Sí, chegou a valer $50 Madre mía. a Dreamcast. Que, bueno, hai que dicir que, por exemplo, en Estados Unidos fuille moi ben, pero, por exemplo, en Australia, en primer lugar, tuveron problemas tamén en Estados Unidos co tema de stock, pero en Australia disparáronse eses problemas de Claro, de stock. falta de stock, non? E despois as aduanas puxeron unha serie de problemas que fixeron que a Dreamcast chegara sin periféricos, casi sin xogos ás tiendas. Bueno, a cifra fala por si sola, venderon 13, non están dicindo un número baladí, 13 unidades nos 2 primeiros días. 13 unidades. 13 unidades. En Australia. Porque viña sin mandos.
viña sin xogos, viña sin nada. Madre mía. E foi un descalabre. Eso, bueno, fixo que Nakayama, que era o presidente de Sega en general, non só de Sega en Japón, Sega en general, decidiu marchar. A él sustituíu un tal Akawa, que bueno, chegou para barrer, ser cada vez máis austero, aforrouse en todo, en publicidade, en desarrollo, en todo. Akawa tiña plans para Sega de outro modo, porque en 2001 dixo que se retiraban do mercado do hardware. O problema é que Akawa morriu ou pouco, e iso fixo que a compañía, bueno, pues perdera o norte por completo. Saliu á venta, houve varios interesados, entre eles Microsoft e Sony, pero comprouno a empresa máis importante de pachinko de Japón, e aí se quedou, porque Akawa aínda era restrictivo, era rácano, vamos a dicirlo así de forma dura. Austero, non? Austero, pero permitía o desarrollo de xogos en diversas fases, en diversos lugares. A empresa esta de pachinko dixo, no, todo se reduce a un único sitio e un único equipo. E así é como está Sega en estes momentos. Madre mía, pero gustaríame recordar aquí un pouco tamén, bueno, a Dreamcast foi, bueno, o final de Sega, non? Pero quero recordar un pouco como unha boa consola, o sea, remediaron moitos dos problemas que tuvo a Saturn, en realidad, quixeron facelo ben desta vez, quizás xa era un pouco demasiado tarde, non? Como vimos. Pero é que eu creo que o problema foi que a Saturn foi tan mal, fundíos tanto económicamente que xa non houve como remontar. Sí. Pero bueno, tiña poucos, pero tiña xogazos. Sí. Por exemplo, o Shemume, que era unha aventura gráfica japonesa bastante boa, a ver, que para esa época eran graficazos en realidad. O Crazy Taxi, bastante conocido. Crazy Taxi. Bueno, varios xogos así. E tamén quería falar aquí sobre un xogo que me deixou flipando tamén, en canto a curiosidades. Ya empezamos. Tamén gracias ao noso amigo Angry Video Game Nerd, que era un xogo, non sei se o vistes algunha vez, Vítor, que se chamaba Seaman. No. Pois era un xogo no que tiñas que criar, o sea, era moi extraño, vale? Criar. Claro, de repente empezabas e tiñas como un ovo en agua, sabes? Bien. E despois salía como unha especie de renacuajo. Vale. Pero ese renacuajo tiña unha cara humana. ¿Qué? E empezaba a crecer, era como unha especie de anfibio / humano, bastante sarcástico. Vale. E que só podía crecer mediante órdenes de voz cun micrófono, cun asesor que era un micrófono que acoplabas ao mando da Dreamcast. O sea que bastante novedoso para aquel momento. Pero non tiña ningún sentido, vale? É que falastes do mando da Dreamcast, que foi tamén unha das cousas máis novedosas. Sí. Porque o mando da Dreamcast foi criticado, entre outras cousas, pola posición do cable, pero xa me dirás, tío, o cable daba igual. Sí, era por atrás. Pero o que traía o mando da Dreamcast era unha memory card, que non só era unha memory card, sino que era como unha pantalliña na que podías xogar tamén a minixogos que afectaban ao xogo principal. Claro, como era unha cousa secundaria aos xogos que incluían, non? O problema é que a xente non o usaba. Evidentemente. Non usou eses minixogos porque eran moi básicos. Non aportaban tanto. Claro, momento, eran moi básicos, non captaban a atención da xente. O que sí que se usou foi como para... Porque tamén podías poñer datos aí. Claro. É dicir, o xogo podía poñerche o mellor, pois, non sei, xogando os puntos de vida, non? Ou algo así. A xogos de deporte, por exemplo, un da NFL, pois poñeche aí as xogadas e podías seleccionar a xogada que ibas a facer no seguinte snap. Entonces, sí, pues, estos tipos de cousas vémolos bueno, na DS pasou moito ca doble pantalla, non? Por exemplo. Na Wii U, na pantalliña que teña o mando. Por exemplo. Incluído, por exemplo. Quero dicir, tú eran moi boas ideas. O que pasa que xa viñan moi lastrados por culpa da Saturn. E outra vez volveron a cometer tamén errores, porque eso de lanzalo antes, porque o medo que tiñan era a Play 2. Porque a Play 1 estaba petando. En que ano saliu o Dreamcast, Vítor? Perdona. A Dreamcast saliu a finales do 99 e no 2000. No 2001 pararon a súa... Claro, despois realmente sí que saliu a Play 2 e reventaron. Claro que a Play 2, que bueno, damos o dato DVDs. É que a Play 2, o gran
o gran hit da Play 2 foi porque además era un DVD. Podías ver pelis nela. Claro. Eso era un 2x1. Era máis barata que un DVD na época e ainda por encima podías xogar a xogos. Outro dos motivos do fin de Sega tamén é que, bueno, despois da Saturn, que tamén se precipitaran, Nintendo, como ti nos contastes no anterior, esperou, pero non esperou dormíndose nos laureles, sino que estaba preparando unha jorda. Sí, o proxecto Ultra 64. Exactamente, que vos vou comentar. Bueno, mentras tanto PlayStation, o sea, Sony estaba facendo o proxecto de PlayStation despois de que Sega as mandara a mierda ca CD, como ti nos contastes. Sí. E Nintendo que estaba preparando desde, o sea, dilatando un pouco o tempo de vida da Super NES, aproveitou, como ti contastes, Co Donkey Kong, sí, Country. co Donkey Kong Country, aproveitou ese tempo mentras Sega lanzaba a Saturn dicindo que era de 32 bits e tal e cual. El fumou os 32 bits, alargou uno e preparaba unha de 64 bits xa. Entonces, en agosto de 93 É 3D, 3D. recordemos, porque isto é moi importante. Porque a Saturn... A ver, Saturn tiña xogos en 3D, pero eran... Sí, pero que parte do descalabro da Saturn foi querer saltaron aos 32 bits, pero ao mesmo tempo quixeron saltar ao 3D. Sí. Por culpa da PlayStation. Entón, foron a prisas todo. A Nintendo fixo todo o contrario. Aragawa dixo, aquí hai que ir tranquiliños, hai que desarrollar ben. Exacto. No, en agosto de 93, Nintendo, facendo este plan maléfico, ¿no? Bueno, maléfico non, fixo moi ben, a verdade. Fixo unhas alianzas para facer o que eles lle chamaron o Dream Team. Memorando aí o Dream Team que a ti che gusta, Víctor. Bueno, hubo varios Dream Teams, ¿no? Pero o que ti che gustaba era o de Creed, non era? Bueno, sí, a naranja mecánica foi increíble. Un día podemos falar de fútbol, si queres. Pero bueno, o Dream Team de fútbol Nintendo foi unha alianza con varias empresas, cousa que me parece que fixeron moi ben, que é que se aliaron con Silicon Graphics e Rambus para facer hardware, o hardware de Nintendo 64. Aquí proxecto un inciso que Silicon Graphics foi o que presentou Kalinske a Para Sega, Sega. e dixeron no. Aliouse con Alias Wave e Multifront para os temas de programación. E aliouse con Rare, que todos conocemos, e Williams para o software, vale? E con este Dream Team, pois fixo un consolón. O nombre en clave do proxecto era Project Reality nun principio, pero máis adiante no 94 chamaronlle xa o Ultra 64, que é o que ti dis, non? Entón, que fixeron? Pois, gracias á alianza estratégica con esta xente, non? Tan boa no seu ámbito, fixeron que a consola tuvera un procesador de 64 bits versus 32 bits da Saturn e 32 bits tamén da PSX. A PSX tiña 32 tamén. Entón, isto usou moitísimo Nintendo como promoción da consola, evidentemente. En plan, somos a única consola que ten 64 bits de procesador neses momentos, non? A ver, hai que resalzar as túas fortalezas. Desde logo. Bueno, tiña bastante potencia gráfica a consola. Bueno, creo que de hardware e tal era a mellor das tres, me parece a mí. E de xogos, os xogos teñen bastante bons gráficos, creo. Pero a xogabilidade a tamén. xogabilidade moi boa tamén. Pero hai un pero, non? Como iba a ser os xogos? Bueno, un pero ou non un pero, depende. Hai pros e contras. Os xogos iban ser todavía en cartuchos. Entonces, por que en cartuchos, non? Porque eran difíciles de piratear, pero a contraparte que tiñan moitísima menos memoria que un CD-ROM. Sí. É dicir, o máximo de memoria dun cartucho era 64 megas, mentras que o de un CD-ROM son 700 megas. Claro, a hora de desarrollar os xogos, pois as compañías, as third parties que non eran Nintendo, tiñan moitísimo máis fácil facelo para CD-ROMs e non para un cartucho, claro. De feito, no 95 xa tiñan todo listo para que salira a venta a Nintendo 64, pero retrasaron o lanzamento ao 96 para ter tempo suficiente para desarrollar o Super Mario 64, que iba a ser o buque insignia de salida da consola. Non sei se xogaste algunha vez o 64 ou Super Mario 64, supoño que sí. Eu sí, a verdad. Non sei nin como non, pero xoguei. É o xogo da miña infancia, eu xogaba moitísimo na casa dun amigo que eu non tiña Nintendo 64 e a min pareceume flipante. O sea, naquele momento foi como unha cousa, o sea, non había unha cousa igual, creo eu. En plataformas nin de coña. No. Non sei, parecía nada.
xogos en general, pois tampouco. Creo que era de gráficos era increíble, de xogabilidade era increíble, e ainda hoxe en día xogas a él e dá justo xogalo. É que era o que te iba a decir, ainda a día de hoxe é un xogo máis que disfrutable, joder. Sí, sí. A ver, tan disfrutable que hoxe en día os Marios de hoxe en día, o Odyssey e tal, son variacións desa base, pero é prácticamente igual, digamos, non? Entonces, polo problema que falamos, o problema, entre comillas, que falamos dos CD-ROMs, moitas compañías third parties non querían desarrollar xogos para Nintendo. O Final Fantasy VII, de feito, tan famoso na PlayStation 1, é tan importante, Un dos buques insignia sería. tamén, ia salir en realidad en Nintendo 64. Pero, polas dificultades de facer o xogo, que o xogo coupese, non? No, Sí. igual, de alguma maneira poderían conseguilo, pero terían que recortar moitas cousas, poñenllo máis difícil, non? Digamos. É que na PlayStation ten 3 CDs. Creo. A Final Fantasy VII, xa me acordo. Non, é un solo CD. Non me acordo, eu non me acordo. Xa. O 8 ten 4. Escríbanos, por favor, polas redes Sí. sociales para recordarnos isto. Subscribe, comment and like. Pero o tema é que, claro, moitos xogos sí que os lanzaban para Nintendo 64, pero os desarrolladores tiñan que recortar cousas, recortar niveles, facer a vida prácticamente imposible para Claro. metelo para dentro. Ao final tamén tes un produto e ter que andar cortando é outra cousa. Pues, Claro, se tes opcións que as sabía, pois diste, bueno, pois fajo con este que me resulta máis pomo máis fácil, non? O que che pasou, o que ti comentabas na anterior nos anteriores capítulos, vamos. Claro, sí, a ver, é que é tamén o que pasou ca Saturn. Os outros Exactamente. dixían, vame poñer con arquitectura complicada ou van a facelo máis sencillo? Pois fajo sencillo en PlayStation e xa está. Exacto. Bueno, a consola, aparte destes pequeno problema, non? Tuvo, bueno, uns xogos increíbles. Recordemos, aparte do Super Mario 64, o Donkey Kong 64, o Banjo-Kazooie, Super Smash Bros, Star Fox. o Star Fox, o Zelda, Ocarina of Time e Zelda Majora's Mask, que creo que de xogos de rol po momento non hai cousa igual nin de broma. Joder, era o primeiro xogo no que podías estar por aí, o sea, en 3D, libremente, montar a cabalo, tirar flechas, de todo. Sí, sin duda. Saliron Resident Evil ali, bueno, xogos de fútbol varios, FIFAs creo que tamén salían, FIFAs 98 e todos estes, non? Famoso O World FIFA, Cups ou algo así. O FIFA 98 creo que é famosillo, si no, na 64. Fórmula 1, bueno, salía de todo, ahora mismo non me acordo máis, pero todo o que vos imaginéis saliu aí. Algún xogo de Star Wars White creo que tamén salira. E o 007. O 007 GoldenEye, que o fixo Rare, de feito, creo. Sí. Que a pesar de que pensedes, bueno, un xogo dunha película, vaya puta mierda, pois non, era un shooter que te cagas. Sí, está considerado un dos mellores de todos os tempos. Sí, que naquele momento era hostia. E Rare tamén, usando prácticamente a mesma tecnología, pero cambiando os modelos e tal, fixeran o Perfect Dark. Non me acordo si despois ou antes que o 007. Creo que despois, creo. Pero, vamos, que era un pedazo de shooter que te salira o Turok. O Turok, é O verdade. sea, impresionante. A verdade é que a 64 tuvo importantes hitazos, pero o problema é que a PlayStation... Claro, o tema de todo isto é que aparte, a pesar de todo do boa que era a consola e tal e cual, claro, o bo da PlayStation, como dixamos, é que tiña CDs e poderíase piratear máis fácil. Entón a xente dixía, hostia, pois, claro, compro a PlayStation e xa non compro os xogos, prácticamente. Eso máis que non só é unha cuestión de pirateo, tamén é unha cuestión de que os como dixestes tíos desarrolladores viron en PlayStation unha facilidade moi grande. máis xogos. Era moi fácil. Houbo auténticas joyas como o Tekken, por exemplo, Sí, os Final Fantasies, o Metal Gear, jove, que sí, aí Metal está Gear é increíble, un xogazo. E claro, eso non o podías facer na 64 por culpa do que distía a limitación de espacio. Claro, sí. De feito, a Nintendo 64 vendiu literalmente 33 millóns, que non está nada mal, o sea, non foi un fracaso, ni muitísimo menos. No. Pero vendiu menos que as anteriores consolas de Nintendo, é dicir, a Super Nintendo creo que venderá 50 e pico de millóns. E a NES venderá 60 non sei cantos millóns de consolas. Entonces, vale, non é un fracaso, pero comeron xa tostada, a pesar do ben que o fixeches. Eso aí xa, joraba un pouco. Claro, é que
tamén hai que pensar que en un principio Nintendo tiña un 80% do mercado. Claro. Cando está competindo con PlayStation creo que é un 40%. Claro, o rollo é que É unha disminución a mitad. claro, non está mal, pero que estás luchando contra ti mismo. É dicir, cando ti eras todo. Claro, cando ti eras todo non tiñas a ninguén ao lado que che dixera pois vonche roubar esta parte do teu público. Ahora estaba, porque en estes momentos estaba PlayStation, estaba Sega aí, que bueno, estaba moribundo, pero estaba. Dando os últimos estertores. Creo que estaba con un 13% do mercado, máis ou menos. Nintendo con 40%, PlayStation con un 40%. Despois había algunha que outra consola por aí máis residual, que foron auténticos batacasos, como por exemplo, que falamos o outro día, a Jaguar. Sí, efectivamente. Ou a... Agora non me acordo. Era de Panasonic, a Jaguar, pode ser? Non era de Atari. Xa non me acordo. Mire ti se fui irrelevante a Jaguar que non te acordas nin quen na fixo. Eu creo que era de Panasonic, quero recordar, pero bueno. Que era un pepino, supuestamente, sí, a nivel gráfico, supuestamente, además. sí. Pero claro, volvemos ao mismo. Se non tes ojos, non? É que era o que iba a dicir. É o que falamos sempre, tía máis eu. Ao final o que vendes é a consola, sí, non, o que vendes é o xogo. A que xogas? Claro, a que xogo? A Nintendo 64 viña co Mario xa. Claro. No, creo que fixeron moi ben esperar a ter desarrollado o Mario, porque eso foi un bastante pepinazo. É que ao final ti comprabas a consola, chegabas a casa, puñías o Mario, xogabas ese xogo, e dixes ti, jove, gasteime tantos cartos. Sí, pero que bon rendilos, pero bien. Exacto. E podo comprar máis xogos a partir de aquí, pero con tranquilidade. Chegabas con unha Saturn que estuvo xogado, sí, pero creo que sí, a contajotas. Viña co Virtua Fighter. Sí. Que lle comía tostado o Tec, que sí. xa pentei antes. Entonces... No, os xogos vos da Saturn diste, bueno, o Sega Rally, algunha cousiña así, pero despois, aparte deso, un pouco máis hai, sabes? Que claro, tuvo 4 ou 5 xogos que además na súa o Panzer Dragoon era un xogo moi especial, a verdad, pero... Na desesperación de Sega por vender, chegaron a meter en pack varios deses xogazos que tiña. Tes 5, ao mellor poñes 3 nun pack. Malo será que non se venda, non? Sí, pero que despois non che van a comprar máis. Claro, a que precio? O sea, quejándose aí, nada. Pois, antes de deixarche ti paso xa da PlayStation, quería comentar algunhas curiosidades da Nintendo 64 que creo que ti non sabes. Porque, bueno, ti, para empezar, non xogastes moito a 64, xogastes moito a Play 1, creo eu. Eu tuve unha Play 1. Xogastes a 64 en casa de sí, amigos. Sí, a ver, eu xoguei o Super Smash, sobre todo con colegas, algo o Mario 64, algo o Majora's Mask, tal, pero... Claro, non o xogabas tanto, por así decirlo. Entonces, unha cousa que me parece moi curiosa da Nintendo 64 son diversos cachivaches que tiña. O Expansion Pack. O Expansion Pack, que era obligatorio para algúns xogos, de feito, sí. Que o que facía era aumentar a RAM da Nintendo 64. De 4 a 8 megas, creo que era. E creo que era obligatorio para o Majora's Mask, sí. O Pucarina, un dos dous. O Majora's Mask necesitábalo, sí ou sí. Que me parece sorprendente que Pucarina, non? Pero bueno. Flipo. O sea, non entendo como puxeron o Ocarina nun rollo de 64 megas, tío. Bueno, é que o Majora's tiña moitas historias así sí. por detrás. Ben, así, joder, o sitio o mundo do Ocarina era grande. O mundo do Ocarina era enorme. E aparte, justamente moito tamén, o Transfer Pack era como un accesorio que lle poñías debaixo do mando. Ah, sí. O Expansion Pack metías yo directamente na consola, tiña un furadillo, non? Sí, tiña tal. E o Transfer Pack metíalo debaixo do mando e era para poñer os xogos de Game Boy conectados no mando para poder xogalos na consola. Pokémon Stadium. Normalmente, claro, o máis conocido, creo que non valían, igual habería algún máis, pero o 90% utilizabas Pokémon Stadium, porque así podía xogar a Game Boy, pero na tele, por así decirlo, non? E además a color, con luminosidade, e podías ir máis rápido. Sí, porque os dous temos gafas, e os dous xogamos moito a Game Boy. Exacto. Nintendo. Podías ir máis rápido, podías acelerar o xogo. Unha cousa que facemos moitísimo nos emuladores ahora, para ir máis rápido no Pokémon. Aí podías facelo na consola. Incluso por 3 tiña aceleración, flipa. Por 3, carajo. Outro accesorio moi que molaba moito era o Rumble Pack, que era para vibración.
Ah, sí, ese soname tamén, sí. Vibraba o mando, que o mando non tiña vibración originalmente, vale? Pero con ese accesorio vibraba. Que o de PlayStation, xa con contraste, que sí que incluíran vibración no mando normal xa. No original non estou seguro, pero no DualShock sí, que foi porque a PlayStation sacou dous mandos. Primeiro, o primer mando que sacou a PlayStation Non tiña joystick. non tiña joysticks e pesaba moi pouco, que eu creo creo recordar Que era non tiña porque non tiña vibración. E despois sí que sacaran o DualShock, que é o que agora conoce todo o mundo, creo. Sí. E ese sí tiña vibración. Tiñas que telo sí ou sí a partir de certa época porque os xogos empezaron a incluir vibración. É máis que además era... a exigir os joysticks. Claro, movimiento 3D necesitabas joystick. O Ape Escape, non sei se che sona tío Sí, ese sí. que tiñas que xogar cos joysticks, que era un xogazo que se non o xogastes, a verdad que vos recomendo porque é super divertido. Ten dibujitos así como para nenos, a historia é super chorra, pero Pois, divertidísimo. aparte destas movidas, hai un accesorio que eu non conocía, estuve lendo, e que che vai deixar co culo torcido, que é o Nintendo 64 DD. DT. Porque non sei se sabías que a Nintendo 64 podía conectarse a internet, Víctor. Ostras. Rouboulle a Sega a idea. Pois Nintendo desarrollou favor. solo en Japón, vale? Isto non chegou aquí. Vale. Un accesorio que enchufabas directamente debaixo da consola, era como unha especie de rectángulo tamén, como se fora outra consola, Sí, e poñelo debaixo, non? Sí, creo que o vi en algún momento así. Entonces aí podías meter unha serie de cartuchos aparte, non dos cartuchos de xogo, outro tipo de cartuchos que che permitían facer cousas como usar un navegador web propio, usar un sistema de correo electrónico, usar unha especie de moneda digital para comprar produtos digitales en línea. E incluso unha propia rede social na que desarrolladores e xogadores podían conectar entre sí. E que o sepas, pero estuveran con este accesorio en mente, estuveran pensando en facer un Super Mario 64 2 e unha especie de novo Zelda tamén. Gracias a, bueno, o que supoñía ter esa conexión de maiores cartuchos, non? E tal. Pero ao final dixeron que non, porque non foi moi vendido, supoño que sería caro tamén, entendo. Claro. O mismo problema que tiña o tema de convertir a Sega en 32 bits. A 32X, a 32X, esa puta mierda, non? Lamentable. E ao final desbotaron a idea, pero pareceume moi curioso que se pudera facer xa todo eso nese momento, A min, jove, eso de unha propia rede social, entre comillas, adelantáronse un pouco o tempo, adelantáronse bastante, que isto tamén, como vemos moitas veces no tema das videoconsolas, cada paso ten que como que asentarse para que se dé ao siguiente. E claro, se das dous pasos dunha vez, pois caen as ventas. Podes meterte unha hostia, non por ir demasiado rápido. É que ao final o desarrollo deste tipo de accesorios ou consolas son costes bastante elevados. Sí. Estímase que vas a ganar X cartos polo menos para compensar. E claro, se o vendes pouco, supoño tamén que o venderían só en Japón porque viron que non tiña tirón. E dixeron, bueno, pues exacto, vamos a minimizar o batacazo, digamos. Depois outra cousa moi curiosa da Nintendo 64 que eu non sabía é que existía unha cousa que se chama EQ Player, que o que é en realidad é a Nintendo 64 pero de China. Que pasou en China? Pois que Nintendo quixo sacar a Nintendo 64 en China, pero tiñalle moitísimo medo a piratería, porque son chinos, non? Tiña medo, bueno, a piratería ou roubar a tecnología, quizás, non? Pode ser que tiveran ese medo tamén. Bueno, a Nintendo xa lle pasara o de, como se di, ir cara atrás, sabes, na tecnología, coller, desmontar e ver como se construye desde... Ingeniería inversa, non? Eso, ingeniería inversa, exacto. Xa lle pasara a Nintendo e a Sega. Pois, entonces dixeron, vale, quero intentar a ver si vendemos en China, pero teño moito medo de que estes abran a consola e me fan cosas. Entonces sacaron o EQ Player, que era, en esencia, unha Nintendo 64 mini dentro dun mando. Dentro dun mando? Dun mando. Era un mando diferente, máis ancho e tal, pero tiña unha Nintendo 64, bueno, un chip da consola, os chips, bueno, a placa, máis ben. E só iba con certos tipos de cartuchos, digamos.
O sea, podía xogar a Nintendo 64 aí gracias a eso, pero era muitísimo máis cerrada, evidentemente, que unha Nintendo 64 consola original, ¿no? Digamos. Non tuvo moitísimo éxito, digamos, evidentemente, porque además había moi poucos xogos sacados. Claro. O mercado chino é diferente tamén. Pero bueno, que Nintendo dou soporte ao IQ Player hasta 2016, así que imagínate. Parecime moi curioso. Non é pouco tempo, precisamente, É unha cousa moi importante de Nintendo 64 é que foi o primeiro en añadir non foi o primeiro en añadir un joystick analógico, aínda que o pense moita xente. O joystick analógico xa o puxeran en outros, creo que o propio Nintendo, na NES fixeron unha especie de manto que tiña un joystick. Hubo outra consola antigua que tamén puxera un joystick. Pero claro, o joystick que puxeron pa NES, en que aproveitabas o joystick, quero dicir, porque non tiñas movimento 3D en 360 grados, era para arriba para baixo en 2D só. Pero claro, o joystick analógico de Nintendo da Nintendo 64 foi o primeiro que pude aproveitar por fin o 3D, non? As dimensión 3D e as 360 grados, digamos. Entonces, por eso é recordado por moitos como, hostia, o primeiro joystick, non? Que hai algunha xente que non lle gusta moito, que lle parecía moi tosco e tal, e un pouco duro estaba tamén. Tiña problemas con que se degradaba bastante rápido. Mateo, si me escuitas, lo siento, sei que o odias, pero bueno. A ver, é que a verdade que co paso non sobreviviu ben ao paso do tempo. Pero eso pasalle moito a moitas cousas. Sí, bueno. A ver, o da PlayStation sobreviviu ben, pero tamén porque o sacaron despois, supoño que o desarrollarían con máis tranquilidade. Sí, porque de primeiras puxeron unha cruceta normal e corriente, e despois dixeron, bueno, mientras tanto facemos isto. Sí. Despois o mando, además, o primeiro, no medio, como que tiña moito espacio, era un espacio totalmente desaproveitado, Claro. porque había 2 botóns nada máis. Era como logo isto que é relleno simplemente para que che quepa mellor na man, sabes? Claro, aumentaron para que fora económico, pero aí non tiñan nada. E despois ao añadirlle os joysticks, no que ven sendo as agarraderas, poñerlle o tema da vibración, o mando pasou a ter unha dimensión totalmente distinta. Por eso tamén lle cambiaron o nombre. Antes era o mando da PlayStation sin máis, e despois pasou a ser o DualShock. Que hasta, creo que a Play 5, hasta Play 4 creo que se mantiña ese nombre, quero recordar. Sí. Eu quero recordar que querían cambiar a forma na Play 3. Sí, pero ao final non. Que xa tiñan un prototipo e todo, sí, tal, é verdade. pero dixeron, no, por que vamos a cambiar algo que xa funciona? Sí que é verdade que en canto a ergonomía non é para aquel momento, sí, sabes, me refiero. A ver. O Nintendo 64 tiña tres puntas e tiñas que andar cambiando a forma de agarralo según quixeras coller o joystick ou quixeras o outro, sabes? Non ten moito sentido. Pero mola. Sí. Parece unha nave espacial, quero dicir. Sí, a ver, xogabas igual, que te cagas. Me refiero, nese momento. Ti querías viciar como un porco e xa está, da igual. Sí, ahora temos moita gilipollas. Hai tamén unha cousa que é a estética, non? O marketing. Mas a capacidade de chamarche a atención e de quedar, sabes, na retina. Sí, o mando na 64 desde logo que claro. É bastante icónico. Claro, é que é eso, é icónico. Despois hai mandos que dis ti, este mando sí, é moi funcional, é moi tal, pero é o que pasa hoxe en día en canto a ergonomía. Se ti queres ser ergonómico, máis ou menos vas ter que tender para as más, me refiro. Vas ter que tender a un tipo de forma en concreto, claro. Que é o que está pasando hoxe en día. Ao final vanse parecendo cada vez máis os de Xbox. É que hai o que me refiero é que pos tes uns pros e uns contras, como sempre. Sí, o pro de ver algo e quedarte con el e saber, sabes, diferencialo, saber que ese mando é de Xbox, ese mando é de PlayStation, ese mando é de o da Dreamcast. Era sí, é moi icónico. Moi icónico, entre outras cousas porque a quen se lle ocurre a día de hoxe poñer a tarjeta de memoria no mando. Xa. Sabes, que é como, además, facelo dese forma que tiña unha utilidade a maiores. É o que hai. Pois, se queres agora, Víctor... Eu falo moi pouquiño da PSX, máis que nada desde o corazón. Dalle. Porque é a miña consola, a min regalaron a PSX, tunearonme
vamos a dicir así. Tuneáronche. Si, tunearme, despois íbanme xogos que ao mellor pois, non tiñan a marca propia tal. Nunha época na que non había internet, Claro. que antes falei de Metal Gear, non sei se sabedes, pero Metal Gear tiña unha táctica contra o pirateo que era, vale, o CD non o podemos trucar para nada, Claro. pero se queres pasar o xogo vas a necesitar un código. Ese código estaba oculto na parte de atrás da caixa. Entonces, se ti pirateabas o xogo, Non tiñas o código. entonces non podías avanzar máis. Fuck. Además estaba como, imagínate, levabas como unha hora xogando o xogo, ainda non, o mellor Eso 40 minutos, Eso sabes, este así. maquiavélico con Sabes? Claro, e de repente era como que dicían unha cousa rara, sabes? En plan, tens que mirar detrás da caixa, imagínate, o mellor era a cara de perro así, Sí, sí. E claro, ti non podías xogar. Mas, acabouse. Claro, se estás pirateado, que caixa. Que caixa? Mierda. Non hai nada aquí. Claro, despois tamén a xente por douse cuenta que anotaba, non. Claro. Era Metal Gear, I- viñan o código detrás. Iban enrulando por aí, claro. Que eu, o Metal Gear dixencho hai pouco, fui un dos primeiros xogos que pasei, despois dos Pokémon seguramente, Claro. pero eu que non xoguei moito na miña vida, máis que o Pro e dúas cousas máis, o Metal Gear pasei, non? E a verdade que foi un xogazo increíble, tío, increíble. E despois, que unha cousa que non falamos, pero os CDs teñen un contra tamén, a parte da piratería, visto desde a perspectiva das consolas, Que se raya. que se rayan. Eu tiña o Final Fantasy VIII, que Sí, antes é dixen, verdade que os cartuchos son bastante duriños. claro, eu tiña o Final Fantasy VIII original. Este sí que podo dicir que tiña original. Bien. Pasei os 3 primeiros CDs, pero non pude xogar o cuarto. Estaba rayado. O tercer CD, ao final de todo, había unha animación e parábase no medio. Oh, no. E limpiei no de mil maneiras, Nada. de todo, nada, nunca conseguín que No, a verdade funcionara. é que non me sona ningún xogo de Nintendo 64 que dixas, hostia, non pude xogalo porque estaba jodido e tal. Que son a ver, duros como pedras. Cartucho en cartucho, sí, sí. Son duros Desde como logo. pedras. Eso era o que tiña a PlayStation de malos. Non sei que se oxidaran os tornillos ou unha movida así. Bueno, pero... O sea, claro, as hostias resistían bastante ben, que era o peligro principal de uns chavales naquel momento. Claro, además que te ibas Tirabas por aí ibas jodendo prestando o xogo, Sí. sabes, unha cousa, ahora quitabas un e poñelo encima da cama, ou mellor, ou encima do sofá, despois ibas a colocábalo, ou que sei. En ese proceso, pues, sempre se daban problemas. Pero eso, eu a PlayStation, a verdade que a recordo, aparte do Ape Escape, tamén un xogazo campal. Era unha consola realmente divertida, a verdade. Sí. Moi divertida. Para xogar de varios tamén, o Pro, os Pros, os primeiros. Claro, é unha en realidad, o sea, o primeiro xogo así que máis, aparte dos da NES, que, o sea, xogar un pouco a NES e tal nun principio cando eu era pequeno, sabes, en casas de amigos e tal, con máis xoguei foi a Nintendo 64, o Super Mario 64, o Super Smash Bros. Xoguei moitísimo a un de carreiras de motos de ajo que se chamaba Wave Race, non sei se o biches alguna vez, que era bastante divertido. Pois sí que o vin, acórdame, ese creo que tiña o Suca. Pode ser. Era bastante conducido ese xogo, a verdade. Sí, sí. Cousa que me parece sorprendente porque diste, hostia, quen lle gustan as motos de ajo, sabes? Pero o sea, un xogo de motos de ajo. Volvemos ao mismo, tamén a PlayStation 1 tiña un xogo de snowboard. Claro. Diste, o snowboard a onde chegas tal, pero tiña unha estética, tiña uns controles, unha dinámica tal, super agresiva, que ao final non é que sea de snowboard, é unha paranoia. Diversión, ves? sí, diversión. Porque o Tony Hawk tamén diste, é skate, jove, ti velo, estás nun aeropuerto, tes que coller bandeiras, por Facendo exemplo. cabra, sí, facendo cabra. Quen colle bandeiras con skate? Nadie colle bandeiras. Pero ese é o icónico. No, algún truquiño de pirueta faz, pero eso era unha cousa loca, sabes? Claro, a cada segundo. Que Eso fai me recorda. Como os infinitos. Claro. Despois da Nintendo 64, bueno, é o Pokémon Stadium viciei cousa mala. Bueno, Pokémon. o sea, que se nos metemos nos Pokémon. Claro, Pokémon Stadium moitísimo. Que eso no momento molaba moito porque claro, viñas de xogar en Game Boy que vías píxeles e pois collías, pasabas os teus Pokémon ao Pokémon Stadium e víalos aí en 3D e tal e dixías, Dios, como mola isto. Además, o que dixías ti, esta pantalla sí que iluminaba, porque as Claro. Game Boys... Que o problema de Pokémon Stadium en realidad era que era como unha especie de coitus interruptus no sentido de mierda, eu quería unha aventura como a de Game Boy, pero
aí, pero non, pero eran solo as batallas. Xa sabes está. que Pokémon sempre dá os pouquiños A ver, eu supoño que facer eso desa magnitud era complicado, pero bueno, fixeron o Ocarina of Time, quero dicir, por poder poderían facelo, pero entendo que Game Freak non é o mismo estudio que facía o Zelda, entonces xa hoxe en día pasa un pouco algo parecido. Sí, Pois falamos do último Pokémon. eu despois deso xoguei a GameCube bastante tamén, que me parece outro consolón. Cando se lanzou aí Nintendo a facer os CDs, ainda que neste caso o Mini. A min a GameCube é unha, co paso do tempo, xa me gustou no seu momento, pero co paso do tempo parece unha consola increíble, o sea, estética moi bonita e desde logo icónica tamén. Tiña unha asa para levar Tiña unha asa, un cubo, a máis violeta, o mando ese violeta tiña unha forma rara, pero moi ergonómica. moi guai además tamén, porque tiña cousas como o joystick amarillo, sabes, que é Sí. máis pequeno. Pero o mando podría parecer raro, pero en realidad era super ergonómico. Non sei se Sí, máis sí. ergonómico que o da Play, diría eu. Pois seguramente. Sí, sí, Pero eu o que me refiero é que estéticamente chamaba a atención. sí, joder. sí. E o violeta ese, que era o color da Sí. GameCube original, que non sei como se chama, pero a mí encántame. Pero vou volver pola PlayStation 2 aquí, cuidado. Eu tiña PlayStation 2, Vaya pepinazo, porque está pirateado, pero No, estaba sí, customizada. tiña un chip. Eu non conocí en PlayStation 2 que xa non tuvera o chip incluído xa. A miña tiña chip. Xa chegaban de segunda man, así xa eu xa non a compraba original. No, que a miña funcionaba cun CD. Puñeslle un CD, A miña tiña chip. e despois Pues claro, paraba. grababas DVDs a muerte. Acórdame de DVDs, os verbatim estes naranjas. Hasta rinas. Sí. Con un montón, GTA San Andreas. É un dibujo, tal, non sei que, así un montón. Gran Turismo 4. Eu tiña Play 2, pero sí que na casa de un amigo xogara GameCube. É a verdade que a GameCube de hardware era mellor que a Play 2. Era mellor. Problema, de nuevo, era máis fácil de pegar a PlayStation, era máis fácil de facer xogos para PlayStation. Por qué? Porque a PlayStation, polo mismo motivo ambos, tiña un lector de DVDs. E Nintendo que fixo foi un minidisc. Entón, claro, era máis difícil de piratear porque ese formato non o tiña nada, pero tamén era máis complicado, digamos, pos desarrolladores de xogos a facer un xogo, porque dixían, joder, se eu podo facer un DVD que me cabe 4,7 gigas, aquí xa me cabe menos. Además, non é tan fácil. xa falamos no anterior programa, Nintendo ten unhas políticas internas para a creación de xogos e para, digamos, control de calidad moi diferentes aos que propuxo Sony. Sí, Que Sony foi moito máis laxo porque chegou máis tarde tamén ao mercado, entón tuvo que facerse de outra maneira. Claro. Viu as deficiencias que tiña. Claro, viu as deficiencias, non. Aproveitouse de que Nintendo tuvo que pelear contra un mercado roto, entón instaurou unha serie de reglas que lle funcionaron e manteñen, e eles non tuveron que pelear, Sony non tuvo que pelear con un mercado roto. claro. Encontraronse un mercado máis ou menos estable e puderon facer as cousas da súa maneira. Claro, entonces en PlayStation 2, non sei se é non creo que sea a consola máis vendida da historia, pero igual é das máis vendidas da historia, senón a segunda, terceira, por aí. Creo que sí que é a máis vendida. Creo que sí. xa non, No, pero hasta aí pouco. Creo que é a Nintendo Switch xa. Sí, tes razón. Sí, a Switch é a máis vendida en estes momentos, pero o reino da PlayStation 2 foi bastante potente. Pero claro, aí para PlayStation 2 saliron un carrada de xogos GTA San Andreas, Devil May Cry, pero de third parties, Pro o sea, 6. pegabas unha patada e había un xogo para PlayStation 2 de calquer cousa, sabes? Sí. Era unha locura. Pero sí, o Pro 6, o Resident Evil 4, que tamén salía para GameCube, Sí. pero claro, eu xoguei un Batman que tamén xogar eu, o Gran Turismo 4, Underground 2 e o 1, da igual que as Exacto. dijas. Most Wanted. o Most Wanted, o Gran Turismo 4 que era increíble tamén, os de Wrestling, que se llaman tamén o Raw, etcétera, etcétera. Tamén, é verdad. Bueno, unha carrada de xogos que eu xa non sei nin Sí. por onde pesar. É que volvemos. Ganou a carreira a PlayStation 2, unha porque customizábase de forma bastante fácil e outra que tiña unha cantidad de xogos. Que o rollo era que realmente
Nintendo é o que lle pasa un pouco agora. Só tes o aliciente de que vai xogar xogos de Nintendo ou a fin, sabes? Se che gustan moitos xogos de Nintendo vas ter que pasar por ese aro. Pero se que xogar outro tipo de xogos, ao final Xa sabes? non. A ver, eso é así. Nintendo, pois... É que eu creo que quedaron en ese estadio porque lles funciona. Sí, teñen... Empezaron así, siguen así porque funciona. É que isto parece moi curioso sempre, pero o da Nintendo, o sea, tuvo varias hostias. O sea, como juzgar a Nintendo, ¿no? Queres decir? Pero é que, vamos a ver, tuvo batacasos e non. Porque os batacasos de Nintendo foi vendemos menos do esperado. Sí. Sí, a ver, a GameCube vendió bastante pouco, Sí, para ser pero a consola que era. ainda así non lles foi tan mal. Pasaron un pouco polo desierto ca Wii U. Sí, por supuesto. Pero é que inmediatamente despois sacaron a actual, a Switch, e fuilles ben. Pero sabes o que... Aí é o punto que eu quería chegar, porque moita xente que critica a Nintendo é de ser moi casuals, non? Ou que claro, faz a Wii, mira, para que consola, porque non faz aí un consola potente e tal. Realmente, cando Nintendo fixo unha consola potente, como foi a GameCube, Aprenderon dos seus Fulle errores. Aprenderon dos seus errores. o sea, fixo a GameCube, que é un consolón, e vos compraste desde a PlayStation 2 por outro tipo de circunstancias, quizás, como o que comentamos, claro. Pero xiste, o sea, fostedes a eso. Entonces, vão facer algo casual, vou facer así algo tal, depois sacaron a Wii e petaron. Sí. A ver, adaptaronse ao mercado, porque tamén hai que pensar, non só que este a PlayStation agora, tamén saliu Microsoft, sacou as Claro, a Xbox naquele momento. Eso foi a canda PlayStation 2, que, por aí, nesa época. Sí, un pouco despois da Play... Sí, Fixeron- no, un pouco antes incluso. Non sei, bueno, por esa No, por época. aí, va por aí. Pero quero dicir, tives un mercado que está saturado en un punto, ti aproveitase, amoldaste, acolles e faz outra cousa. Claro. Claro, na Wii sacaron un montón de xogos así casuals, como digamos, ¿no? Pero vendió moitísimo. Entonces despois fixeron a Wii U, que eso sí que xa foi un pouco sin sentido. Foi, bueno, levaron outra hostia. Entonces dixeron, facemos algo moi diferente como a Switch, que realmente a idea da Switch é algo revolucionario, realmente. Sí. Unha consola que a vez pode ser portátil e a vez colles e poñela cómodamente no dock e xa xogas directamente na tele. A verdade é que está bastante ben parido, sabes? Sí, a Non ver, digo que non. é un 2x1 ao final. Claro, Que despois sacarían a versión que non podes poñer na tele, claro. que eu creo que aí sí que non rascaron moito. Claro, a ver se si non che interesa que xoguen, pues eso é para nenos, realmente sí, que xoguen portátil todo o día ou algo así, ou que sea máis portable, pero bueno, para mí non ten moito sentido, ¿no? É que Nintendo foi coherente consigo mesmo. Claro, aí realmente diste, porque as consolas de portátiles estaban vistas como de segundas, un pouco, non? Para Nintendo non, porque a Game Boy funcionou tremendo. No, pero me refiero a hora de desarrollar un xogo, a DS, todo. sí, desde logo, pero a hora de ser un xogo, claro, faz unha versión portátil, un xogo que pode estar ben e tal, Sí. pero depois o xogo potente colles, por exemplo, os Smash Bros. Sí. Claro, mola máis os Smash Bros de Wii U naquel momento que o de 3DS, sabes, que era un pouco, bueno, Sí. está ben, pero Sí, sabes? está capado, digamos, está recortado. Claro, eso é como, hostia, podo ter o mellor dos mundos, teño o xogo de verdad, pero a vez collo e levo por aí e xogo, sabes, como me dé gana. Sí. Que sí que non o vexo en 1080p, pero bueno, da igual, sabes, sigue sendo o xogo de verdad. Pero ten unha pantalla Sí, bastante decente. a batería é bastante duradera, quero dicir, non é que sea que se consuma rápido de todo. Aí foi cando realmente a Switch petou uno de todo porque foi algo innovador. Realmente, mentre as outras consolas sí que están peleando por potencia, por tal, por cual, a Switch o sea, fixo algo diferente, básicamente. Claro, pero é o que diste, agora estáse peleando por potencia, por, non sei, quizás perdidos un pouco o norte, agora chegamos aquí á actualidade, vistes, orgánico total, O final, non sei, perdidos un pouco o norte, non, porque é o que dixen antes, a Play 1, non sei, ao mellor non era máis potente, que sí que estuveron, joder, quero dicir, sacaron os gráficos en 3D e foi unha revolución tremenda, non? Pero xogos como Ape Escape non buscaban precisamente ser estéticamente perfectos, Claro, ou Spiro, sabes? este é o que sempre falamos, non? Ao final, o que importa dun xogo é a diversión.
bueno, a ver, hai xogazos auténticos preciosos como o Elden Ring, podo decir agora, non? Que a ambientación é brutal. Sí. Tamén a Play está sacando xogos bastante bons, rollo, por exemplo, o Astrobot, que ganou, creo que o mellor xogo do ano, que é moi plataformero e moi Mario, sabes? Pero sí que é verdad que se están perseguindo, creo que cousas que deberíamos darlle unha volta. Por exemplo, a que acabas xogando ao final con teus amigos? Os Smash Bros. O Smash Bros, o Mario Kart, o tal, sabes? Sí. O Mario Party non xoguedes. Porque podes matarvos. Pero ao final, se queres divertirte e rirte sin pensar moito máis, non vais xogar o FIFA, sabes? Bueno, os machos xogan o FIFA, non? Pero a xente así como a nos, Eu xogo Pro 6 a día de hoxe, recordoche. a xente como a nos, pois xoga eso, non? O sea, se estás cos colegas, que vais xogar? Eu creo que o Mario, algo así divertido. É que é o que che digo, Nintendo foi congruente consigo mismo. Todos perseguiron, sabes, Sega persiguiu chegar aos adolescentes, PlayStation despois aos adultos. Nintendo quedouse cos nenos, sabe que hai un neno dentro de todo o mundo. E o que busca é conectar con esas personas e cas persoas que teñen ao seu alrededor. Fixo o cable Game Link para Game Boy, para que puderas conseguir os Pokémon O Pokémon, con outras persoas, sabes? sí. O que falamos agora, o Mario Kart, o Super Smash, son xogos para xogar con outras persoas. Son xogos para xogar nun ti solo, Sí, sin máis. interaccionar. Pois sí. Víctor, vamos ter que deixarlo por aquí, por desgracia. Bueno, Xa se nos acabou o tempo. chegamos ben, quero dicir, fixámoslo todo. Sí, máis ou menos todo. Podríamos seguir falando un bocacho, pero bueno, Bueno, hai que acabar algún día. podemos facer unha parte de 3, non lo dudo, pero... Pues non falastes de Rob! Oh, no! Bueno, hai que facer unha parte de 300. Pero podemos sacar un vídeo falando de Rob, solo para Rob. Pois nada, Víctor, foi un placer contigo facer a segunda parte de videoxogos. Xa sabes que é un tema que me encanta. Por suposto. Para xente máis a mellor. Exacto, solo podemos dicir, chao Rob! Chao, Rob.